Buenas noches, ¿qué tal? Bienvenidos a Espacio Abierto. Hoy nos vamos hasta Fene, vamos a hablar con la nueva y primera alcaldesa de este municipio, Sandra Permuy, donde el pasado viernes tenía lugar ese pleno de elección en el que se convertía oficialmente en la primera alcaldesa de Fene. Muy buenas noches, Sandra, y enhorabuena por ese puesto ahora de alcaldesa. No sé si enhorabuena porque creo que entra una etapa complicada, difícil, de mucho trabajo. Bueno, pois moi boa noite e moitas gracias, sí, unha etapa distinta. ¿Cómo vivió el pasado viernes ese pleno de elección, una sesión plenaria en la que podemos decir que estuvo arropada de todos sus compañeros, hasta la portavoz nacionalista del bloque estaba ahí, Ana Pontón, apoyándola y el resto de otros alcaldes y compañeros? ¿Cómo fue? Pois un día emotivo xa dende pola mañá, había moitísimas mensaxes, moitísimas felicitacións, emotivo, bueno, pois cos nervios que corresponden dese día de orgullo, bueno, pois de ver a tanta xente apoiando, no, este gran cambio. Ana Pontón, en esas declaraciones que hacía antes de ese pleno, señalaba que por un doble sentido sentía era un día agridulce porque le daba un poco de pena que Juventino Trigo abandonara esa etapa, pero por otro lado era un día de celebración porque asumías ese puesto, la primera mujer de Fene. Entiendo que esto es un hito importante. ¿Cómo lo asume usted, ser la primera alcaldesa de su municipio? Pois sí, desde logo que era o que máis escoitaba estos días, no? Pois eso, ser a primeira muller alcaldesa de Fene, no? Despois de casi 40 anos, é certo que pois de que o Bloque Nacionalista Galego gobernou, no? No, en Fene, e que ahora pois chega unha muller, no? Pois con orgullo, con ilusión, con responsabilidade e, bueno, pois igualdade, no? Que é o que temos que loitar, cada vez que rompemos un teito de cristal as mulleres, pois loitamos por todas, no? En un día en el que dejaba claro tal vez cuáles van a ser los principales objetivos que va a llevar a cabo a lo largo de estos próximos 2 años, lo llevaba anclado en su cuerpo con dos chapas, una de ellas del BNG y otra pues a favor de las mujeres, esa igualdad. Sí. O temos claro, non é un feito simbólico, non? Non se pode decir que sexa só simbólico, é algo importante, é avanzar, é pelexar polos dereitos das mulleres, pola igualdade, no? E nós eso no BNG o temos moi claro, que as mulleres temos que dar un paso adiante e efectivamente pois con a chapa da muller simbolizando todo o que significa, no? Este feito de ser a primeira muller alcaldesa en Fene e, desde logo, coa miña estrela no corazón, cerca do corazón. Comienza una nueva etapa en la que, como digo, el pasado viernes estaba también el que fue alcalde, y ya el exalcalde, cuesta ya decirlo, Juventino Trigo, acompañado pues de Ana Pontón, que ambos destacaban la gran experiencia que tenías y que no dudaban en que lo fueras a hacer bien. De esa experiencia, ¿cuántos años lleva la agrupación en el gobierno y en los temas del día a día? Pois eu entrei no ano 2015 e entrei pois xa da man de Tino e xa entramos e bueno, un pacto de goberno e xa comezamos a gobernar. Despois de pasados estes 10 anos, pois sí, experiencia imos collendo e despois moitas responsabilidades, no? Nos últimos tempos, pois levaba benestar social e igualdade, levaba persoal, tema de servicios e tamén seguridade, polo tanto, sí, a experiencia, aínda que non terá nada que ver o posto de agora, pero sí, experiencia e desde logo compañeiras e compañeiros que están moi sobradamente preparados e preparadas e que formamos un equipazo. Hablando de equipo, tras la salida de Juventino Trigo, llegaba en ese mismo pleno, tomaba posesión Alba García Fariña. ¿Qué cambios va a haber ahora con respecto a las áreas? ¿Quién va a llevar cada cosa? ¿Cómo se va a estructurar? Bueno, estamos xa, temos prácticamente todo xa atado, xa atado, ¿no? Atado e moi ben atado. Estos días son días, bueno, intensos de reunións e de, bueno, de. de cambios, porque vai haber cambios, vai haber novas reestruturacións, bueno, pois a verdade é que quero que todas as miñas compañeiras que vexan todas as áreas e que sexan partícipes 100% do goberno, e bueno, en estos días quedará xa reestruturado, pois eu penso que nesta semana deixaremos xa todo listo. ¿Va a tener que asumir alguna concejalía? Con la de alcaldesa ya tiene suficiente. Bueno, supoño que terei suficiente, pero bueno, <laughs> está tamén, somos un equipo, temos un consello local tamén onde todo decidimos, somos moi asamblearias, entonces decidimos todo en conxunto e en principio pois, co equipo pois veremos o que hasta donde chegamos. Va a haber cambios en la hora de estructurar vos las diferentes concejalías, pero en la estela que lleva Juventino Trigo, ¿van a continuar por ese camino? ¿Quiere hacer algún cambio? ¿Cómo se presentan los próximos 2 años? Bueno, desde logo, seguir o que facía Tino, o que facíamos como equipo. É certo que Tino pois, marcounos moito, enseñou moito, é un excelente mestre, ten moitísima paciencia, <laughs> algo que temos que aprender tamén, sobre todo eu, a ter un pouco máis de paciencia, sempre o di, Sandra paciencia, <laughs> entón, e ten toda a razón. Pero vamos a seguir, a nosa ruta estaba moi marcada, non importan as persoas, sino que importan as ideas e as temos moi claras e necesitamos pois, dar pulo a moitas, bueno, pois a cousas que quedaron ou que quedan por facer en estes 2 anos e intentaremos que se leven a cabo. Una decisión que tomaba Juventino Trigo y que decía que llevaba ya mucho tiempo. ¿Qué es lo primero que pensó cuando le comentó la idea de su renuncia y de que estuvieras al frente? ¿Qué es lo primero que se te pasó? Bueno, é certo que xa levaba moito tempo, xa isto xa estaba máis que falado, pode ser que de portas para fora collera por sorpresa a ninguén da noso grupo e de noso partido colle por sorpresa, era algo falado. Entón, bueno, xa había un proceso de asimilación e de falar moito, nós, o que decías, estamos tremendamente un equipo moi, moi unido, falamos de todo e el xa viña hai tempo dicindo chegou a hora, hai que dar un paso. Con respecto a estos 2 años que tiene al frente, ¿cuáles van a ser los principales objetivos, retos, metas que se propone? Bueno, temos obras importantísimas, como é o paso a nivel de aí do tren en Perlío, temos, bueno, pois, aí é certo que hai que sacar un centro de saúde adiante, esos terreos que tamén se nos resisten un pouco, pois, obras, servicios para a nosa veciñanza e, dende logo, o PXOM, o plan xeral de urbanismo, que é moi importante, temos a Manuel Polo pelexando duramente aí por el, e benestar social. Nós pensamos que é unha competencia impropia do Concello, dos concellos, da igual quen goberne, pero nos queixámonos, no polo noso e porque é unha incompetencia, o sea, unha competencia da Xunta que nos trasladou aos concellos e nos ten afundidos, certamente. Con respecto al grupo que gobierna junto a él, Esquerda Unida, ¿qué tal esa relación? ¿Cómo se tomaron estos cambios y cuál va a ser la relación que se mantenga a lo largo de los próximos meses? A relación é excelente, é unha persoa moi traballadora, unha persoa que temos plena confianza entre todos e todas e ela fai moi ben o seu traballo e somos, a verdade é que somos un equipo. Juventino Trigo señalaba que se iba en un momento de estabilidad política, por lo menos, ya que una empieza, menos mal, porque es verdad que Fene se ha caracterizado por estos cambios políticos, estos giros que no tenía tranquilos a ninguno, yo creo que allí, no. Así que está por uno de los mejores momentos, podemos decir. Sí, eso sí que é certo que agora mesmo hai pois unha tranquilidade, hai un paz social, diálogo, e é certo que pois a oposición tamén trasladou o seu compromiso de, bueno, pois coas nosas diferencias lexítimas, evidentemente, pero sí que, bueno, un compromiso de traballar para Fene que é para o que estamos, evidentemente. Lo que está claro es que sí, que se nota estabilidad con respecto a los Moito. otros años y así una puede estar más tranquila pensando en lo que hay que hacer y no en lo que pueda llegar, pueda venir del otro lado. Totalmente, sí. Tranquilidade e diálogo, que é o máis importante. Se toma esta decisión, decía, por motivos personales y también políticos. Con respecto a la materia política, en 2 años hay elecciones. ¿Esto pone a una nerviosa? Entiendo que nada más coger lo que le pone a una nerviosa es espérate, vamos por partes. Pero bueno, supongo que 2 años es poco tiempo. Bueno, é pouco tempo e é o suficiente, quero dicir, nós xa levábamos gobernando pois, xa de anos para atrás, e penso que os obxectivos os temos claros, temos moi claras as nosas ideas, os nosos proxectos. No, nerviosa no, ilusionada, penso que teño que decir. Le preguntaba por los diferentes retos que se plantean, pero ¿cuál tiene que ser el primero? Lo primero que tiene que conseguir. Bueno, pois, desde logo, imos chamar a todas as portas de outras administracións, que creo que é unha asignatura pendente con Fene. Tanto a Xunta de Galicia, pois Diputación, pois, temos obras importantes, temos proxectos importantes e creo que será interesante pois facer esas chamadas e que nos atendan, que xa lle vai tocando a Fene tamén. Sobre esta situación, ¿qué relación hay exactamente con estas administraciones? Parece que con la Diputación, pues, vemos que, pues, con obras, con esas cosas, bueno, que son todos los ayuntamientos, no es que sea solo Fene, pero ¿con cuáles tiene mayor relación, qué destacaría o con cuál le pondría peor nota? Desde logo a Xunta. Poñeríamos peor nota á Xunta porque competencias de ensino, competencias de sanidade, cargando os concellos, é unha brutalidade o que temos que asumir tanto económicamente como, pois, como en calquer obra ou calquer de colexios, do centro de saúde que temos alí en Fene, pois, a Xunta pensamos que non está á altura, desde logo. A Diputación, pois, bueno, imos tratando de facer obras, imos tratando de facer xuntanzas e bueno, creo que deberíamos de continuar así, pero desde logo o suspenso poñémosllo á Xunta. Con respecto al partido, al Bloque Nacionalista Galego, parece que está en buenos momentos. ¿Qué espera eso de los próximos 2 años con respecto al partido? ¿Cada vez cree que está cogiendo más fuerza? Pois penso que sí, penso que as nosas políticas para a xente e pola xente, pois que están calando. Temos unha portavoz nacional tremendamente preparada, unha muller preocupada, unha muller competitiva, e creo que pois o BNG está nun momento bon e creo que é froito do traballo tamén. Por otro lado, el salir a la calle, ¿qué le dice la gente? Entiendo que allí, en un municipio pequeño, con estas noticias, ¿qué es lo que le dicen principalmente? A mí me hacía gracia que Juventino me comentaba que tras este anuncio le decía, pero estás bien, pero estás bien. ¿Cuál es tu pregunta? ¿Estás bien también por asumir esto? Sí, a verdad que para él era a pregunta e chamaban e decían, pero seguro que está ben, non, non hai ningún problema no, non hai ningún problema, está estupendamente. A min, sobre todo, as felicitacións, os parabéns van primeira muller alcaldesa, primeira muller alcaldesa. É certo que os primeiros días, pois non, sabes, non sei se é que non o tomaba, non o pensaba ben, pero a raíz de que a xente te vai dicindo e te vai parando todos os días, eres a primeira muller alcaldesa, vas a facer historia. Bueno, facer historia facemos todo o equipo, evidentemente, pero sí que é certo que é o máis escoitado estos días, a primeira muller, que creo que a xente tiña ganas de unha muller tamén, de, pois o que decíamos, de romper teitos de cristal, de que moitas nenas poidan ver, pois mira, tamén podemos chegar a alcaldesas, perdón, e entón, pois, o máis comentado, primeira muller alcaldesa. Cree que a día de hoy, por ser mujer, lo va a tener más complicado? Bueno, creo que machismo existe, eu ademais levando algunhas das áreas do Concello demostráronme que sí que hai moito machismo, pero bueno, nós traballamos e eu penso que con traballo e con tenacidade conseguiremos que pouco a pouco, no? Porque non é un traballo dun día, que todo poida polo menos ser igualitario, xa non pido máis, pero igualitario. E sí, seguramente que algunha peza no, algunha pedra nos atoparemos no camiño, pero a saltamos. De caminos, piedras o de dificultades, ¿qué es lo que necesita Fene en cuanto a mejoras? Es a lo mejor un poco complicado preguntarle esto porque, claro, cada lugar, cada sitio requerirá de algo y a ver los ciudadanos, pero ¿qué cosas o tienen que arreglar a lo largo, pues, de estos próximos años, que es una demanda histórica, tal vez? Bueno, pois demandas, desde logo, as obras, no? As obras, nos quixéramos pois ter as obras cota cero para a accesibilidade das persoas, eso é importantísimo, os servicios básicos que cheguen a todas as nosas parroquias e bueno, pois, como decía, o tema de Adif, no? Do paso elevado, é unha obra importantísima. Temos tamén o cruce de Fene, que hai que facer aí unha rotonda, hai que humanizar a entrada do Concello de Fene. Hai Eso retos. De quen es competencia? Eso é do Estado. Entonces, bueno, estamos aí, xa temos proxecto, temos, bueno, avanzando, avanzando. Y donde también están avanzando y muchos en el apartado cultural, porque Fene ya se ha hecho pues su lugar en el mundo. ¿Quién no conoce pues esos murales que hay en Fene? Tanto murais, a verdade é que o Departamento de Cultura é un departamento espectacular, un departamento implicado e co seu concelleiro, con Justo á cabeza, que sempre ten moi boas ideas e que ademais, bueno, tanto na cultura como no deporte, Ahí va también igual, el deporte también, no hay fin de semana que no haya una actividad. Parece que un municipio tan pequeño no puede congregar tantos eventos en un mes. Sí, temos un dos mellores pabillóns que hai, eu diría que en todo o país, no? Porque solicitan o pabillón da Xunqueira para moitísimas actividades e é certo que tanto en deporte temos grandes deportistas en Fene e despois cultura, temos un museo de humor espectacular, os premios, tamén hai os premios Pérez Parallé, que son no CMI de Fene, que son moi recoñecidos, temos bagaxe aquí en Fene. ¿Cómo se presenta esta primera semana como alcaldesa? ¿Qué es lo que va a poder hacer? Porque supongo que ahora será más trámites, papeleos, preparar todo. Bueno, eu creo que, sobre todo, estos días están sendo, hoxe mesmo tamén, era un día de papeles, de cambios, de certificados, e, bueno, pero con calma, con paciencia, como me decía o meu alcalde, con paciencia, e que hai tempo para todo, hai tempo para pensar, temos que refacer un goberno que xa está todo saindo e entón, bueno, paciencia, con mucha paciencia. ¿Cuándo vamos a poder conocer pues ese cambio de estructura, ese reparto de áreas? Nada, en estos días estamos xa rematando algunhas pequenas, bueno, flecos, no, por decirlo así. Pois xente de, pois igual mirando horarios tamén nos seus traballos para poder adaptar, con moitísima predisposición, que agradécese moito. A finais de semana creo que xa teremos todo para compartir coa veciñanza. Destacabas antes que la idea es que todos pasen por las diferentes áreas. Esto quiere decir que va a haber un cambio importante. Sí, haberá cambios importantes, porque hai novas ideas, entrou Alba tamén. Alba é unha persoa, pois, a máis xoven, no, de todas nós, e que ten tamén moitas ganas, moita forza, entonces, bueno, pois tamén adaptar un pouco. ¿A qué ámbito está vinculada Alba? Que me comenta, digo, pues si tiene algo que ver, pues las concejalías, para ir sacando a ver un pouco la verdad, no sé por qué campos ha estado dedicando. No, bueno, ela ten moita bagaxe política, dentro do BNG, é unha rapaza que xa desde moi nova, xa milita dentro do Bloque Nacionalista Galego, con unha actividade social importante. Ela é terapeuta ocupacional, pero bueno, é válida para Para cualquier cosa. Nada, no hemos sacado entonces ninguna cosa. Tendremos que estar atentos de esos anuncios. Para finalizar esta entrevista, ¿qué le diría a los ciudadanos? Bueno, pois basicamente confianza e que temos moitas ganas, moita ilusión, que chegamos coa forza que xa chegamos no 23, que seguimos a estela de Tino e que vamos aí a continuar con un traballo intenso e que portas abertas para toda a veciñanza e nada. Pero que no traballo. sea continuar con Juventino Trigo, como lo decía, pero que no sea como años anteriores que se ha vivido pandemias, apagones, que sea más tranquilito, más estabilidad también en este aspecto, ¿no? Sí pode ser, porque é certo que xa no 2015 cando chegamos xa hubo aquela crise da auga, despois a COVID que foi, bueno, como para toda a veciñanza, pero levando pois un concello, a verdade que eran días. Días interminables que non sabíamos o que iba a pasar na hora seguinte. Bueno, pois si pode ser. E ahora antes de irse el apagón. E o apagón, o sea que creo que si pode ser con un poquiño estos 2 anos, si non pasara nada excepcional, o do día a día xa chega. Sandra Permuy, muchísimas gracias por venir. Te deseo que esta nueva etapa que emprendes pues sea de las mejores. y puedas conseguir todo lo que os proponéis. Moitísimas gracias. Y gracias también a todos ustedes por estar ahí. Antes de finalizar, recordarles que pueden seguirnos a través de nuestra página web, en las redes sociales, en nuestro canal a la carta de YouTube o en la radio Metro FM, en la 90.6. Que pasen una feliz noche. No, pero sobre todo porque, a ver, ahora mismo temos aí infinidad de cousas e este é o momento.